Mira que ten merda isto, Sí, Tô farta de cansada de limpar e de rascar. Eu creo que ainda habemos atopado un tesouro escondido. Bueno, muller, que vamos a topar, muller, Ten que máis non merda isto con pau dunha liñeira. Bueno, me está sucio eso que ten de ter unha casa grande, pero bueno, que queres Casa que... grande para o único que vale para traballar. Tampouco non... Vou limpar aquí. Que é isto? Que fai aquí unha jaliña? Bueno, que é isto que está aquí? No, muller, xo é plumero, pero... Ai, Pois Dios. sí, que pasou? Pois ainda vai ser verdad que temos que limpiar cada máis a miúdo. Pasou. Pero, pobrillo, mira... É o Bobby que o perdimos fai semana e media. É o Bobby que o atopamos fai semana e media, mira... Si eu que non vi o Pois Bobby. igual fai máis dunha semana que non limpamos, sí, é verdad que sí. Perdone que tiñades Pero que aberto, pasa aquí, Toño? Esta é vosa, porque miña non é. O qué? A sulfatadora esta é vosa. Si, ventí con máis merda, estamos limpando e traí. Levo para a tua casa. Deixa estar, que senón depois sempre non devolve nada. Moitas gracias, hombre. Non devolve, pero para que queremos nós eso que temos isto cheo de mierda? E hai que limpar. Canta máis cacharrada hai que limpar que leve de volta. É que vos... A ver, Bueno, muller, pero hai cacharrada, pero que vamos facer con ela, muller? Deixa estar, que isto é bonito. O vosso problema é que tendes unha casa que é un mundo de grande. Que hai que facer con unha casa que é un mundo de grande? Vendela. Non! Unha casa de turismo rural, Oíchedes? Aquí en Ardebullo, turismo rural... Pero que? Vamos facer nós unha casa de turismo rural? Espera, No, Tito, A Raíña Sofía, que é máis rural que a ti. Que te parece? Que eres pouco rural para ter unha casa de turismo rural? Sí, bonitiña, Bueno, muller, pero eso non podemos facer unha casa de turismo rural, non ves que iso é un traballo loco? Parte, iso dá unha pereza... Non, mira, hai que decorala toda... Non, pero decorar é unha cousa de nada, mira, pos, colgas, a sulfatadora esta por aquí, aquí na mesa pos unha roda de carro, aí dúas cousas así con ferruxe, dúas jadallas, e xa está. E xa está, punto final. E despois os Non, permisos... eu eso non o vexo, porque... Non. E aparte, eso que iba a dicir, os dos permisos, eso é imposible. Pois mira, conseguir os permisos para unha casa rural, eso é Pepe unha de cosa... Gloria, o secretario do Concello faicho... Nucha, cando che mentín eu a ti? Pepe de Gloria, dis? Pois vou eu a donde a Pepe de Gloria, que ten un favor por facérmela a min, que xa dixen eu varios. Vou ir ali a ver... Hola, Jobás. A ver se consigo os permisos eses, sí? Bueno, pues... Así baratos, sin vai, pagar vai. as costas. Pero, vale? Vale. Estou dicindo que vou botar un foguetillo, muller, vale? Por favor, xa o entendí. Pero... Eu entrei porque estaba aberto, eu non quería... Non, por iso. Oíches, non quería... Estábamos limpiando aquí, tío, que xa se ve que axudar non ten moitas ganas, non? Mira, tío Bobby, Pobre, pois levaba unha semana desaparecido, Bobby, Pero mira unha cousa que che iba a dicir. Eu non vexo ben isto... Non, eu non vexo viable eso que diste de facer unha casa rural. Eu eso non o vexo, porque aparte que faz? Nós esta casa que temos, sí, temos moitas habitacións vacías, pero que facemos? Pois mira, eu que sei, podes misturar as cousas de... Tes un café? Non me pon... Teño un café, queres un café? Café de pota, Compramos unha máquina destas modernas de cápsulas, As cápsulas teñen que ser espaciales. Nunha casa de turismo rural. Café de pota. Bueno, pois café de pota. Vente, mira, mira que non quero o café, ou? Sí. Bueno, quero o café, a ver, explícame. Mira, o chollo é que ti tes que misturar... É que tiño eu aquí un lote de ideas. Ti tes que misturar as cousas de antes que as cousas de agora, non? Que tes un plano xa? Teño, xa verás ti. Por exemplo, mira, facedes... Cantas habitacións tedes por trás? Pois nós por detrás... Tedes un lote, moi ben, pois faz, por exemplo, unha, esta daqui, sería habitación e máis invernadoiro, non? O sea, que ten así un microclima que lle entra por riba, toda a luz, e despois chantalle uns tomates. Por que tomates, Nucha? O tomate lévase moi ben ca xente. Sí, de toda a vida lévase ben o tomate, claro. Despois, aquí, no pendello, o pendello está a zona, pois no pendello ti lle chantas aí, eu que sei, o pipotes, unha prensa de viño, o John Derry ali contra atrás. Xa. Non che gusta a idea do invernadoiro? Home, a do invernadoiro sí, pero pasa que un día que non haxa aire. Como vas meter personas nun invernadoiro, Toño? Non digas tonterías. Pero non biches o alerón que lle fixen aquí o invernadoiro? Home, sí, que xa ten así efecto... Joder, va, pois tes todo Hostia, pensado, o alerón que teño eu, Tes todo pensado, Home, eu entendo. A idea gustame. Ai, mira isto. Despois, contra aquí, eu... Contra aquí nada, tirado todo, queimarlo.
Por que, muller, que pasou? Porque non o secretario la madre que lo parió fon ali e quixenlle facer chantaje sexual e non quixo. Pero, muller, pero que? Pero Iso hai... que lle solo lle dindo os besos, Pero, muller, pero hai subvención ou non hai? Que vai haber subvención. É máis difícil eso que non sei pedir os permisos para facer unha planta nuclear. Pero, muller, pero non Mira, sei... dixo-me apunta aí o que fai falta e mira o que me apuntou. Fíjate. Todas estas cousas fan falta para facer unha casa de turismo rural. Lelle aí. Pero este é o Antigo Testamento. Non, é pior ainda. Moi ben. Debe ser o novo, porque o... Todas estas cousas para pedir unha Pero casa... solo te de cosas. Esquecedesvos entón do turismo rural. No. Pois eu creo que iso non... Home, mira pa aí. Isto sí, pero mira, facer isto. Temos que poñer todo... Bueno, fontanería nova, isto non podemos. Isto de Eu xa sei o que hai que facer. Que? Olvidarse dos permisos. Es que... Como Facer todo a galleja. Ti falo e despois xa che puñerán unha denuncia, xa hai que puñela, pero se non tiras para diante. Todo sin permiso e... Se non te denuncia un fandiño, se non te denuncia un veciño aquí podes facer o que queiras. Ainda podemos facer unha discoteca se nos dá. Veciño, non digas tonterías. Cala a boca, Muller. muller, que... Podémoslo facer sin permiso ni nada. Pero que estás falando Sin de- que se entere nadie. Por internet. Pero que estás pensando de facelo... De facelo en B. Que ve? Que ve que nin que ve? Que ve nin que va? Estou che dicindo que é Portoño. Claro, Claro que facemos en B, facémoslo en B igual que todo, negro, ve. E logo como vendes as cebolas. Son unha tumba, eu son unha tumba, non son moi listo, pero son unha tumba. Eso espero, que seas unha tumba, se non vas pa tumba como este tamén cantou, Bobby. ladrou todo o que sabía. Pois non sei, pois veña, poñámonos a traballar. Poñerse a traballar. Veña. Pois, efectivamente, Poñe estos- todas estas eso. caralladas van pa aquí Isto é unha plancha antigua, Isto... Iso é... Vámonos! Entonces, vas poñendo aquí unha foto vosa, Hai aí conseguido unha sachando... foto de traballando no, Claro, para que vos. vexan que é rural. Rural, Moi non? ben, moi bonito. E Mira, despois- isto poñémolo aquí. Así, precioso. E despois... E o cuchillo este, que é un cuchillo de ferro. Este xa era O do noso abuelo de coitelo- matar os porcos, Cuchillo bueno. O coitelo xa sei, mira, Que? daslle un toque. Aquí, Pa que abaixo fas? da almofada, como hai instinto básico, entendes? Ai, que así, aquí dicen que é unha cousa Esta exótica. cama non. Así pensan os turistas que é unha cousa tradicional o de ter o cuchillo debaixo da cama. Efectivísimamente, o termómetro e o coitelo. É o coitelo, aí está. Esta Porque ca- dicímoslle, iso é unha cousa que se fai aquí tradicional, que sempre temos o cuchillo debaixo da almohada e eles fan as mesmas costumes. que Esa nós. relación Xa collín faría eu como- tamén, esa relación perfectamente despois. Esta Moi cama, largades esta cama, Sí. colledes a do cancelo que tedes, Sí. a de ferro, que a tedes de cancelo, unha cama de ferro como é debido, non? Xa sei por onde queres ir ti, Que cousas tes, Ti claro queres cambiar o cabeceiro de ferro para que faga máis ruido, verdad que sí? Claro, como queres que nos enteremos as que estamos na habitación do lado, verdad? Por que non probamos esta de aquí, Vámoslo probando, no, a ver no. canto ruido fai, No, Nucha, non probo nada. Mira, tes dúas solucións para o ruido da cama. Que? Engrasala ou capar os clientes. Tes dúas solucións. Que cousas tes, pero non probamos isto. Onde vas? Voy a pa mochila, tengo que tenerlo. Que tal? Esto son Nucha, que é miña irmán, e Toño, que é un veciño. Un veciño de... Hola, Nucha. Hola. Veciño especial. Veciño especial Gracias. que vai levar as cousas e despois nos devolve, como a todos os veciños, claro, bien. Nice to see you. Gordillo, Sí. Sí. Guai. Vai estar usted moi cómodo nesta casa porque é unha casa moi grande, moi confortable, así que enseño ya... Estou seguro de que sí. Teño certa aceleración por instalarme. moi ben, pois instalas enseguida, pero entendo que queres saber o que lle vai costar, o prezo, que iría Oh, saber. yes, yeah. Pois van ser 9 euros. Van ser 10 euros, máis ou menos, arriba, abaixo. I don't understand what that was. 200 euros, Fred. That's, yeah. A noite, 200 euros. It's 200.
No, igual me entendeu mal porque non pronuncio ben inglés. 600. Sí. Bueno. No, de cartos, 600. Pobre de moito. Ay, tú, Tú más otros tú. Nosotros, tú y tú, nosotros todos. 600 euros, 600. tú, Sí que parece ben. No, o sea, te digo que Perfecto, este cliente perdemos, estás falando, Ves que xa estás está. falando, Unha cousa é o típico. Vámonos a perder porque ela xa está metendo, pediéndolle cartos de máis e non venga con... Bueno, pero non diso non te entendo parecía. moi ben o que, Son todos así, de bla bla bla. É xente típica daqui que fala por falar. Ok, pareceme todo, everything, estupendo. Perfecto, gustalle de Yeah, cá. Pois yeah, veña por aquí, yeah. que lle Sí. enseño o seu cuarto. Son 600 euros a noite a 600 habitación. euros, pero por 600 euros pasa. Dígolle unha cousa. Sí, home, sí. Se pola noite lle aparece un rato, unha araña ou unha topia, eso ten un recargo por encima disto, eh? Porque claro, estupendo. son animales moi rurales de nuestro señor, ¿entiendes? Estupendo. Moi ben, mucho bueno. Con acompañada Pasade. até a súa habitación. Pase por aquí. Moita gracia. Pase por aquí. Ala, que vaya ben. Pase, intrudidor. Pero, Pablo, Ui, 600 euros, pero como é? 600 miña nai. Pero eso E ainda lle vai meter un foguete. Pois isto do turismo rural parece que vai dar cartos. Entón, O que hai que é queres- decorar toda a casa, que Moi non ben. temos unha habitación. Mira, entón, La cocina. aquí ti que queres poñer? Moi bonita. Esa, o colchón é novo, está casi para estrenar, É A moi- cama é para estrenar, cliqui, sabe, non? Póñase de... Click, I don't understand click. Non se preocupe, usted xa lle explico todo pola noite. Oh, perfecto. Digo unha cousa, usted vai acomodando, nós estamos na cociña para calquera cousa, vale? No problem, perfecto. Venga, perfecto. Okay. Perfecto. Perfecto, yeah, sí. Outra cousa que lle quero comentar. Sí. Se usted necesita de compañía femenina, nós somos 3 irmás na casa, tamén hai con recargo, 600 euros, Ojalá encontrare un home como a ti que dixera todo perfecto. Oh, perfecto, Sí, mucho bueno. calquera cousa estamos aquí, Moita gracia. Querédelo coitalo, querédelo coitalo. Coño, coitelo, que senón como veis decoramos isto. Atención, sede central do Exército Interestelar. Oídesme. Parece que se entrecorta un pouco. Continúe conexión. Aquí a cobertura é moi deficiente. Un momento. Ramón Galloso da Televisión de Galicia do lugar. Fala a unidade de exploración 6954/vector 9. Como me reciben agora? Como que Melide está en festas, San Roque. Estou en misión de recoñecemento do planeta Terra. Os seus habitantes son inofensivos, un pouco estafadores nos prezos, pero inofensivos. Poden iniciar a invasión, ataquen en calquera momento. Como convento. Está chamando desde un convento. Teño que mellorar a cobertura. Bueno, pois este cartel collemos e colocámoslo por aquí. Eu creo que isto... Pero como vas poñer un cartel dos Si non é un cartel dos satélites estamos falando, satélites, como vas poñer un satélite? Poñemos un cartel dos Se satélites... fora un cartel de roda, se fora un cartel de roda, sí. muller. Que queres, Toño? Queredes querer que o Pellegrini non é Pellegrini, é un extraterrestre que ven a arreglar el para facer unha invasión. Como? Extraterrestre perdido, xúrolo. Como te saca? Xuro. Dios Cando che metín eu a ti? Dios mío, esterco que daño está facendo nas cabezas, Xúrolo. Extraterrestre perdido. A ver, Cando che metín eu a ti, Lucha? Toño, Entrei aí a polo coitado. que é estranxeiro, Toño, que tamén din que máis é extraterrestre, pero non é que é de beber, é de beber. Eso. Sabes? Touche dicir, mira, xúrolo pola memoria da miña nai, de leche, Ese home está preparándolle, falando cos
cos satélites del, está preparando unha invasión aquí a Ardebullo, Unha invasión en Unha Ardebullo. invasión, non chegando Cala a boca, que me estás metiendo a mi medo, Bueno, non digas tonterías, a mí non me metes medo. Me metes a medo. Sí. Sorry. So. Perdón moito. Eu querería saber se en this casa, en esta house, tens rede Wi-Fi. Quero unha rede, papá, non. Rede Chéjate atrás, atrás. Fuera. Chéjate atrás. Tranquilo. No, Tranquilo, es que me vou entender eu con él, tranquilo. non entendo. Rede Wi-Fi. Entender vouche facer, entender eu a ti. Amado mucho, Dixoche unha cousa, aquí a Rar de Chan non temos cobertura ninguna, pero se te subes aquí, Oh, this. vas coller as 3 rayitas do 3G, sube para arriba. Tranquila. Oh, thanks. Sí, 100 ou 200, xa veremos o que che cobra. Sube. Graciñas, moitas. Moi ben, ti sube para arriba, a ver se coles cobertura. Que fas? Atendede, se é Cuidao. un marciano, ímolo saber agora polo color da piel. Cuidado, Se é verde é marciano. Non sei. Fíjate, é marciano, védelo. Mira que... Arranca para fora, arranca que che rebento a vara na cabeza, venga, hombre. Hago no gente ni día. E facían como aos pavos. ¡Qué alivio! Dios mío, esta xente, os murcianos, son os que andan acabando Que non todo. era murciano, muller. No, a culpa é nosa por non sulfatar, que se xente a cacha de bichería. Que é marciano, muller, non murciano. Porque tan igual da región que sea, esta xente entrache nas casas e leva cho cobre e leva cho todo. E despois falan dos rumanos, Pero e son cala a boca, eles, pero- os extraterrestres. Elo, Pois non sei se me dirían que eran os romanos os que andan ao cobre. Bueno, dígos unha cousa, botei no eu, verdad? Bueno, tache no ti, así que Bueno, mira, oye. somos unhas heroínas, que salvamos Aí- a terra dunha invasión extraterrestre. Como que unhas E ahora heroínas? seguramente nos mandaron a paga vitalicia. Como as sereinas? Quen salvou que? Que casi vos cajades vos Home, dos fomos contra as a tres cobre. Bueno, un no, pouco, estivemos Casi aquí. vos cajastes. Home, eu levei unha impresión, Me cala a boca, Toño. E ti cala a boca, que sodes unhas cajanetas. Menos mal que estaba eu aquí pa cojonar ao marciano. E porque estaba verde, que chega a estar maduro xa o papo aquí encima do bicho.